Ola a todos unha vez máis. ¡Qué bien que es lunes! Como xa sabedes, co vídeo de hoxe remataremos cos invertebrados. Só nos queda un grupo, os artrópodos. E por que un vídeo só para este grupo? ¡Ja! Pois porque os artrópodos son o grupo máis numeroso de todos os invertebrados. Son tantos que imos ter que dividilos en 4 subgrupos: insectos, crustáceos, arácnidos e miriápodos. Comezamos. Como vedes, son moi variados, pero entón, por que pertencen todos ao mesmo grupo? Pois porque todos eles teñen pés articulados. Todos os artrópodos presentan simetría bilateral e todos eles tamén presentan un esqueleto externo, o chamado exoesqueleto, para dar o noso superheroe definitivo. Esta estrutura recubre totalmente o corpo destes animais, conferindo protección e tamén evitando o desecamento destes animais. Por iso, estes invertebrados non só viven en medios acuáticos, senón que tamén son moi habituais en ambientes terrestres. O problema é que este exoesqueleto é tan ríxido que chegado un momento o animal non pode aumentar o seu tamaño. Así que este animal despréndese do seu exoesqueleto, mentras que comeza a formar un novo de maior tamaño. Este proceso coñecémolo como muda. E a última característica xeral que imos comentar dos artrópodos é que moitos deles ao nacer xa son similares ao individuo adulto, pero evidentemente de menor tamaño. Con todo, noutros casos, estes individuos recentemente formados son moi distintos aos seus proxenitores. Esta forma xuvenil coñécese como larva ou ninfa. Este individuo inmaduro sofre unha metamorfose, é dicir, unha transformación do seu corpo para dar, finalmente, a forma adulta. E poderíamos deixalo aquí, pero non. Estudemos agora os 4 subgrupos por separado. Comecemos cos insectos. Este grupo é moi diverso. Os insectos son animais moi distintos entre sí. Pero, que teñen en común? Pois, en primeiro lugar, o seu corpo divídese en 3 rexións: cabeza, tórax e abdomen, e todas elas protegidas polo exoesqueleto. E ademais, e isto é moi importante para distinguilo doutros artrópodos, os insectos presentan un par de antenas, 2 pares de ás e 3 pares de patas, é dicir, 6 patas. Se teñen máis ou menos patas, non son insectos. Algunha dúbida? ¡Oh, no! Bueno, sí. Pois vexamos os arácnidos, e veredes que o número de patas cambia. Este grupo inclúe organismos como as arañas ou os escorpións, e, como podedes apreciar, estes teñen 4 pares de patas. Ademais, este grupo tamén se diferencia dos insectos en que o seu corpo só se divide en 2 rexións, porque cabeza e tórax fusiónanse formando un cefalotórax, dando, agora sí, o heroe definitivo. Estes animais, que case todos son terrestres e viven en rexións secas, presentan no seu cefalotórax un par de apéndices que lles serve para cazar e comer, chamados quelíceros. Nalgunhas especies, estes quelíceros son utilizados para inocular o veleno ás súas presas. E aos lados destes quelíceros, xunto a eles, vemos outro pequeno par de apéndices, como se fosen pequenas patas. En realidade, estes apéndices denomínanse pedipalpos, que poden ter unha función sensorial, como nas arañas, ou transformarse en pinzas, como é no caso dos escorpións. E veña, seguinte grupo, xa só nos quedan 2. O seguinte grupo son os miriápodos, onde incluímos animais como as escolopendras ou os milpés, todos eles terrestres. O corpo destes animais divídese en cabeza e tronco. Na cabeza distínguense os órganos sensoriais e os apéndices masticadores, mentres que o tronco divídese a súa vez en segmentos iguais, cada un cun par de patas, como os tempés, ou con 2 pares de patas, como os milpés. Este grupo foi rápido, E o noso último grupo son os crustáceos, como por exemplo o lumbrigante, a nécora, o percebe, o camarón... ¡Quiero mi bocadillo!
quiero mi bocadillo. Case todos son acuáticos, só uns poucos, como a cochinilla da humidade, son terrestres. E, ao igual que os arácnidos, o seu corpo só se divide en dúas rexións, porque cabeza e tórax fusionanse formando un supercefalotórax, para dar, agora sí, o heroe definitivo. Presentan 2 pares de antenas, apéndices mastigadores e 5 pares de patas. É dicir, en resumo, os artrópodos podémolos distinguir polo seu número de patas. Os insectos teñen 6, os arácnidos 8, os crustáceos 10 e os miriápodos máis de 10. Y terminamos aquí nuestra función. Vémonos para a semana cos vertebrados. Adiós.